Cando falamos de ciática, que é a ciática? A ciática é un cuadro clínico de dolor que baixa normalmente da espalda para toda a perna hacia baixo. É provocado pola contracción dun nervio que é o nervio ciático. Non é o tendón asiático, como din algunhas persoas. E onde está o nervio ciático? O nervio ciático nace normalmente entre tres raíces nerviosas, que son L3, L4, L5, é dicir, as tres últimas vértebras lumbares. Onde estaría? Pois nace destas tres vértebras e baixa hacia toda a perna. É o que recolle a sensibilidade da nosa perna, é co que somos capaces de sentir o tacto, a temperatura e, desgraciadamente, tamén a dor. E por eso, cando ese nervio se comprime, o que ocorre é que sentimos unha descarga dolorosa como algo que penso que nos ten pasado a todos cando pegamos un golpe neste punto do cóbado, que sentimos unha descarga dolorosa que chega hasta o meñique porque este é o nervio do meñique. E con isto pasa igual, pero o nervio da perna enteira. Entón é un cuadro dun dolor excruciante. Claro, a xente que o sofre ten que ter unhas dores terribles, non? Sí. E por que ás veces se confunde, non? Porque digamos que temos que distinguir entre a ciática e o que chaman falsa ciática, non? Exactamente. A pseudociática doe parecido, pero non é o mesmo. Na ciática o que ocorre é que case sempre, a veces é algunha cousa rara, pero case sempre é por unha hernia de disco. Aquí temos dous vértebras lumbares. Cando unha persoa, por calquera motivo, sufre un estrés crónico porque as vértebras están moi aproximadas entre sí, pois porque a persoa ten sobrepeso ou cousas que explicaremos despois, o disco sofre moita presión, pode salir un espachurramento que se é para outro lado, non pasa nada, pero como teñes a mala sorte de que o espachurramento saia contra a raíz nerviosa, o que vai pasar é que vas ter esa descarga dolorosa. A pseudociática tamén se comprime o nervio ciático, pero non dun xeito tan severo e, ademais, de un lugar distinto, que é nas nádegas. Temos un músculo detrás do glúteo maior, que lle dá forma a nádega, que é un músculo piramidal que, cando se contractura, pinza o nervio ciático, pero non o pinza da mesma maneira e non produce unha dor exactamente igual, porque na ciática teño un dolor que me recorre toda a perna. Na pseudociática vai pola parte de atrás do muslo e chega como máximo á parte de atrás do xeonllo, e aí queda. E ten un comportamento clínico algo distinto tamén. Na ciática doe, fagas o que fagas. O paciente con pseudociática, se está sentado nunha cadeira que teña respaldo, o normal é que este ben. E cando camina, dolle moito empezar a camiñar, pero cando leva un ratiño camiñando, atópase mellor. O da ciática a veces sí, pero non necesariamente. Hai ciáticas que son tan duras que doen, fagas o que fagas. Non, xa escoitándote, xa doe, non? Imagínate tela. Claro, que factores fan que teñas máis risco de sufrir ciática? Pois hai un factor que todos nos imaxinaríamos, que é o sobrepeso, porque claro, canta máis presión aplaste unha vértebra contra outra, máis risco hai de hernia de disco, pero tamén por outro motivo, é que desplazar pesos por enriba, o sea, por diante do noso corpo, someta máis estrés á columna que se o levamos para atrás. E claro, o sobrepeso e os embarazos, pois ninguén elixe ter o seu rapaz, o útero aí atrás, nen a tripa nos hai aquí, Entón, claro, o problema que temos é que nos provoca moito estrés. Tamén o sedentarismo, porque a xente que ten unha musculatura abdominal débil ten moito máis risco de ter este problema, porque a xente non o sabe, pero nos reposamos non sobre unha columna, reposamos sobre dúas columnas. Unha é a que todos sabemos, e outra é as nosas vísceras abdominais. O core, que chamamos que fan deporte, non? O core, exactamente, porque o músculo abdominal anterior, que é da tableta de chocolate, e os músculos oblicuos, entre todos, conforman unha faixa que fan que a miña tripa se comporte como unha pelota. Entón, os meus costas reposan sobre a tripa e a tripa distribúe o peso hacia as pernas. Entón, se eu este corsé non o teño tan débil, soporta toda a columna. Esa é a razón por la que nas Olimpiadas ves os levantadores de halterofilia que levan sempre un corsé moi potente como este que teño aquí. Anda! Porque o que fan é multiplicar a presión abdominal para que as pesas a soporten a tripa e non as vértebras. Pero se viñera un graciosiño e desabrochase o corsé, seguramente racharían todas as vértebras como un castillo de naipes, porque unha columna vertebral non soporta 260 kilos de peso máis todo o que pesa ese rapaz. Entón, canto máis forte sea o noso corsé muscular, menos estrés soporta a nosa columna. Por iso que o sedentarismo é moi importante, e a xente que, o 90% da xente que ten un traballo, como eu chamo, de cu en silla, pois ten o problema de que ten moito máis risco. É dicir, sedentarismo, sobrepeso, enemigos da ciática, claro, e cando tes ciática, Iago, que se pode facer para levar un pouco mellor esa dor que nos describes? Cando temos ciática, deberíamos evitar estresar demasiado a columna. Isto é unha cousa que a veces é un equilibrio difícil de acadar, porque tradicionalmente os médicos cometemos o erro de, eu cando era residente tamén cometía ese erro,
de recomendar que a xente teña reposo total. E soa ben, é dicir, se eu estou en horizontal, os discos non soportan presión e resolvese. É verdade, pero ten unha contraprestación, é que o noso corpo é extremadamente ahorrador de enerxía. Cando unha persona ten un brazo escayolado, durante un mes, ao cabo do mes, ten o brazo moito máis flaquiño que outro porque a musculatura atrofiouse completamente. E se eu paso moito tempo en reposo na cama, cando me incorpore, resulta que xa non teño musculatura abdominal, entón empezo a espochurrar o disco moitísimo máis. Claro, peor, entón, claro. Hai que buscar un equilibrio entre guardar reposo con certa asiduidade, pero aparte alternalo con bastantes camiñatas. E sobre todo, é importantísimo non tumbarse no sofá e non facer viaxes en coche, porque cando estamos coa columna en diagonal se crean unhas forzas tan xenciais que fan todavía máis estrés no disco. E se vais no coche vas co mesma actitude corporal co sofá e coméndote todos os baches do camiño. Como non hai case, é unha tortura. Estas bolas para que son? Isto que temos por aquí? Isto, para os pacientes que teñen contraturas do piramidal, hai algunhas instruccións que se poden ver en moitos vídeos de YouTube, por exemplo, relacionadas con levar o xeonllo para o ombro contrario para que o piramidal se estire. Pero tamén hai outra cousa, por exemplo, teño unha pseudociática e non me queda máis remedio que facer un viaxe no coche, colocarme unha pelotiña aquí presionando o músculo piramidal e obliga a automasaxearse de alguna maneira. Non é unha maravilla, pero é unha forma de ir tirando para diante mentras os meus exercicios e o meu fisioterapeuta me van ayudando a resolver a situación. Vale, e Iago, estes son truquiños, pero levando ben, pero cando hai que ir a urxencia sí ou sí? Pois hai un motivo que non fai falta que eu o diga porque vai sair de todo o mundo, que é cando tes unha dor insoportable. Cando tes unha dor insoportable, evidentemente precisas da axuda dun médico, porque ademais, cando a dor insoportable, normalmente producese unha inflamación dunha vaina que envolve o nervio, que é o perineuro. Eso, inda que guarde reposo, vai seguir inflamado. E normalmente hai que poner unha inxección de corticoide para resolvelo. Tamén, se ademais o problema sensitivo, que é a dor, tes un problema de forza, eso implica unha compresión moito máis severa, existe un risco importante de pérdida importante de masa muscular e de quedar con unha coxeira de por vida se hai afectación da forza. Entón, se unha persona queda sen forza e claudica a perna, hai que ir correndo a urxencias. E despois tamén, se hai outros síntomas que xa nos falan non dunha raíz nerviosa, sino dun problema medular, que cando hai incontinencia de esfínteres, eso implica que os nervios que van á vexiga e ao recto, que non son o nervio ciático, eso estamos falando de médula espinal, aí hai que ir correndo tamén para o hospital. E, por suposto, se aparece fiebre, porque a ciática xa máis vai producir fiebre. Entón, se hai fiebre, estamos falando dunha patoloxía infecciosa, como pode ser unha discite, unha infección do disco, que é extremadamente grave tamén. E, Iago, da ciática é posible curarse ou un sempre vai a recaer? Durante moito tempo pensamos, ata os anos 90 ou 2000, pensamos que a ciática era para sempre, que un disco herniado estaba herniado para sempre. Hoxe sabemos que se a persona fai ben os deberes, sobre todo, se a fortalece o seu core, se evita o sobrepeso e se unha persona que realiza actividades de risco, oporse unha que lle recomende o ben o médico de prevención de riscos laborais ou o seu fisioterapeuta, é dicir, que non se pode mercar en AliExpress, pero isto cando mira, me acabo un tipiño para facer a Pontevedra de me queda, pois, cando utilizas isto, por exemplo, eu penso que a día de hoxe os repartidores de butano todos exercen con isto, porque é un exercicio que é unha barbaridade, entón non podes confiar solamente na túa musculatura abdominal. Entón, se eu teño un certo traballo que non me queda máis remedio, teño que facelo, pero, por exemplo, se, non sei, teño que facer unha mudanza, estou delicadiño da espalda, tampouco é mala idea utilizalo para, dicir, non somente indicación laboral. Cando eu vou a facer algo importante en cuanto ao estrés, hai que usala. Tamén non se debe usar constantemente porque o noso corpo é moi vago. E se eu utilizo isto todos os días, que vai pasar? Que me queda a musculatura atrofiada, entón o día que me quito, hernia o canto. Claro, simplemente cando teña aí ese sobreesforzo. Creo que temos algunha preguntiña de WhatsApp sobre a ciática, Iago, a ver que nos consultan. Teño ciática e gusta ir a traballar na leira. Podo ir? En plena ciática non, porque en plena ciática os traumas os impactos non ven moi ben. Pero eu tamén penso que unha persoa fora do ataque da ciática, se o pode facer con un pouco de xeito e coidando un pouco a espalda, eu penso que pode, porque tamén unha cousa que a veces a moitos compañeros en medicina lles gusta é amargar a vida da xente, é dicir, todo o que che gusta está prohibido, é malo para ti. Todo mal. Claro, eu teño moitísimos pacientes que están xubilados e que o único que lles dá un poquinho de alegría na vida é cuidar da súa finca. É moi frecuente que os fillos diga meu pai que deixe
deixe de sachar na finca, dígalle que deixe de facer non sei que. Pois non, porque esa persoa non somente unhas vértebras, é unha persoa con unha vida, con unha mentalidade, con as aficións. Entón, que teñas ciática non impide que volvas a sachar na lareira nunca máis, pero xusto no ataque ciático, non seas burro, xusto ese día hai que descansar. A ver, que creo que temos unha preguntiña máis, a ver que nos chega. Estuve embarazada e a ciática non me deixa dormir. Algún consello? Eso é terrible. No obstante, na miña experiencia, a mirande parte das embarazadas teñen máis pseudociática que ciática. A pseudociática aún ten unha posibilidade de solucionarse, aínda que a maniobra clásica, estiramiento piramidal, que é levar o xeonllo para o ombro contrario, con un bandullo a ver como faz. Entón, que nos queda? Nos queda a pelotiña de tenis ou colocar unha toalla. Non lle vai ben a todo o mundo, pero merece a pena tentalo, colocarla na zona lumbar e guiarte do teu corpo. Se o fas e che doi menos, está ben posto. Pero se o fas e che doi máis, entón quita dai. Pero tamén moita xente colocar algún reposo debaixo do xeonllo mentre está tumbado boca arriba en cama, lles axuda un pouquiño. Pero o único bo que te a tanto a ciática como a pseudociático do embarazo é que se cura parindo. É dicir, que chegará un día, pero é terrible, porque as embarazadas, como non lle podemos dar calquera medicamento, e tamén, o que dicíamos antes, o útero non che queda máis remedio que cargado aquí dentro, non o podes por aí atrás. Entón, é un auténtico fastidio. Bueno, pois, Iago, moitas grazas como sempre. Aprendemos hoxe todos moito máis sobre a ciática. Outro día, Iago.